Estamos con Raúl Reyes Fuentes, que é, pois, como todos sabemos, un veciño de Arcade. Raúl hoxe estamos presentando o seu primeiro disco de clarinete, que realmente, o primeiro disco sempre é unha alegría, verdad, para calquera. Raúl foi un rapaz que empezou de pequeniño na banda artística de Arcade, da man de Carlos Abal, verdad, e foi progresando na súa vida e na súa trayectoria musical, formándose posteriormente no Conservatorio Superior de Vigo, e hoxe en día é un maestro do clarinete. Por lo tanto, é unha satisfacción, verdad, para Soutomaior, para Arcade, un lugar de moita música e un lugar onde temos dúas bandas de música e naquel se formou a Artística de Arcade, verdad? Pois é unha satisfacción poder estar hoxe presentando, digamos, este primer fillo artístico, verdad? O CD nace a finais do ano pasado nun concurso internacional que fai a propia discográfica, a propia Orpheus Classical, debido ao tema do COVID, a maioría dos concursos agora son a nivel fanse online. Entón aproveitei que eu había acabado uns estudios anteriores e aproveitei esas grabacións que eu tiña para enviálas a distintos concursos. E tiven a suerte de que aceptaron a proposta, aceptaron o plan que eu tiña de cara ao CD e puxémonos a traballar. Foi arduo porque requeriu moita coordinación precisamente por ese problema COVID de poñer ao pianista, poñer o que nos vai a gravar, facelo todo, foi complicado. De feito, só podemos facelo nun día a grabación. Pero o traballo foi excelente. A proposta de traballo é unha música íntima, unha música que recorda esos momentos de tranquilidade, é unha música lixeira, apacible e creo que bastante boa para que escoite calquer tipo de ointe. Hai inmensos recordos de cando empecé, de cando pasei de simplemente de ler a música ao instrumento, da primeira vez que fun coa banda. De feito, hai que agradecerlle tamén a Agustín que recalco da banda, porque o da banda é importante, porque se eu non tuvera esos inicios, probablemente isto non houvese pasado. Entonces, o continua evolución que eles me fixeron e que me mantuveron inda despois de que eu fora a estudiar a outros lados, foi o que a mí me manteu nese camiño para poder facer o que fago. E creo que iso é o máis importante. E recordar tamén que en paz descanse a figura de Carlos, que foi importantísima. Carlos Abal foi un dos que conseguiu que eu hoxe poda ser o que son. Tamén quería darlle gracias, que non me deu pé, ao Concello pola difusión e por todo isto que non merezco realmente, porque está moi ben, pero creo que é de agradecer moito o esforzo que fixestedes. Aproveitar para decir que o día 13, no Multiusos, fará un doble pase ás 9 e ás 10 da noite con todas as medidas COVID, por suposto, por iso fai un doble pase para que poidan o máximo número de persoas poder asistir, no que nos fará a interpretación precisamente deste disco acompañado por Pablo Rodríguez ao piano. Por lo tanto, invitamos, verdad, Raúl, a que os que queiran e poidan, o día 13 ás 9 da noite no Multiusos de Arcade, poidan deleitarse coa música de Raúl Reyes e de Pablo Rodríguez.